Pontevedra. Do latín Pontus Veteris, que significa Ponte Bella. Estamos aquí, no norte da península, ou no sur da Galiza, segundo se mire. Ainda que noutros casos, temos as ideas ben claras. En Pontevedra preferimos deixar o coche aparcado e movernos camiñando, ou en bicicleta, ou en patins. ¡Ey! ¡Vos alto! Porque aquí o importante é que as nosas nenas e nenos poidan xogar con tranquilidade nas rúas, ou que os nosos maiores gocen das nosas prazas sen respirar fumes. Pontevedra é unha cidade chea de repunchos únicos con séculos de historia que contar. Aquí viviron persoeiros ilustres como Valle Inclán ou María Victoria Moreno, aínda que tamén é unha cidade nova. Aquí formamos o futuro da comunicación, das ciencias, da moda, das artes... Vaites, que está cheo de rapazada. Hola. En Pontevedra gustanos o comercio de toda a vida, pero tamén apostamos polos novos valores. Preferimos unha cara coñecida ou unha idea nova antes que unha etiqueta en serie. Precioso. Polas nosas rúas pasan milleiros de visitantes cada ano. Uns en peregrinación, outros a pasar uns días connosco, porque somos unha cidade coas portas sempre abertas. Xa dende tempos antigos dise que Pontevedra dá de beber a quen pasa. Porque as pontevedresas e os pontevedreses somos xente alegre e hospitalaria. Temos unha percepción do tempo diferente ao resto. Aquí 5 minutos máis podense converter en 5 horas máis. Non facemos reunións de traballo, quedamos para un café. Somos uns enamorados da mellor gastronomía. Amantes da música, a todas horas e en calquera lugar. E nunca dicimos que non a unha boa festa. Ainda que despois nos guste descansar ou facer deporte preto da natureza. Aquí, agrádanos pensar que os visitantes levan o noso sorriso tatuado no seu recordo. E cando marchan, agardamos que a súa viaxe á nosa cidade convirtase nunha tradición anual. Porque en Pontevedra non acollemos turistas. Facemos amigas e amigos.